Ticoriki. Bos días, bos días. Chegou a hora dos exercicios matutinos. Preparádevos. Estamos. Vamos. E un, e dous. E un, e dous. E un... Escoita, Yampi, poderías axudarlle a unha señorita como un bo cabaleiro? Que hai que facer? Non, antes hai que contestar. Os cabaleiros sempre están dispostos a axudar ás damas primeiro e preguntan despois. Vale, axúdoche. És todo un cabaleiro. Moitas grazas. E agora vai buscar outros 2 cabaleiros e lévaos á miña casa. E para qué? É como unha sorpresa. Unha sorpresa? Vou tocar algo de música, pero é que non teño ninguén que me leve o piano. O piano? O piano. Algo sei disto. E un piano é moi pesado. Para papá. Meus amigos, meus amiguiños. Por que estades aí parados? Estamos pensando. Que tedes que pensar? Para papá, metede o piano na casa xa. Quero ensaiar a miña música. Veña, vamos, colledio, non quededes aí. Vamos, para papá. Pois intentémolo. Achú. Eso é demasiado. Moi ben, poñedeo na parede. Para papá. Moi ben, queda perfecto, precioso. Que ben. Xa podemos sentar, relaxarnos e escoitar boa música. Non pode ser, cabaleiros. Colocástelo ao revés, como vou tocar así? Veña, poñedeo na ventana. Vamos, rápido. Oh, que maravilloso instrumento. Pero por que o puxestes aí? Un piano de cola ten que estar no medio e medio. Sei, non vino así antes, teños visto en fotos. É certo. Meus cabaleiros, imos poñer o piano no medio e medio. Outra vez? Como que outra vez? Grazas, Vic Vic. É lo máis listo. Veña, cabaleiros, adiante. Ai, xa non o podo mover máis. Pinky, escoitei que tes un novo piano de cola. Aquí está. Pois isto está moi ben. Así alguén terá que traballar algo. Onde vas poñer, Xusto aquí. Que? Como pos un piano nun cuarto tan pequeno? Pensa un pouco, necesitas máis espazo. E se alguén quere bailar, que? Este non é sitio para un piano de cola. Haberá que subilo ao piso de arriba. Ali hai moito espazo. Meus cabaleiros, levad o piano arriba rápido. Necesito practicar as miñas escalas. Eu non creo que poida. Xa non me queda forza ningunha. Por favor, Pinky, é mellor que cambies de idea. Nós estamos moi cansos. A rapaza necesita empezar a ensaiar xa. Subídeo rápido. Vale, axudo vos eu. Farémolo á miña maneira. Subámolo todo xunto. Non podo. Estou a piques de caer. Ai! Ai, caeu enriba de min. Sacádemo, por favor. Vaime esmagar. Auga! Auga! Rápido! Aguanta, Fluff, Imos te aguanta. axudar a xiña. Ai! Ah! Farei no. Eu mesmo non quero
cálmate. Hai que facelo todo baixo o meu mando. 1, 2, 3. Cuidado! Piano á fuga! Socorro! Moi ben. Agora haberá que levalo de volta á casa. Ai, hai que ter cuidado cando se moven cousas pesadas. E os nosos cabaleiros. Fluff! Yampi! Yoshi! Mira que son lacazáns. Seguro que foron bañarse ao río. Vamos, non se poden deixar as cousas a medias. Sabede lo que penso, rapaces? Que este sitio é perfecto para o piano de cola.